9 anos. Estudo no colexio Ceipote dos Brozos en terceiro de primaria. Vou recomendar o libro titulado O aro, a gadaña e a escada. Esta versión é realizada por nós, os alumnos de terceiro de primaria do Ceipote dos Brozos. Eras unha vez unha familia moi pobre. Morreron os pais e os 3 irmáns non tiveron heranza apenas que repartir. Ao pequeno tocoulle un galo, ao do medio unha gadaña e ao máis grande unha escada. O pequeno marchou de viaxe polo mundo adiante ata chegar a un pobo onde todas as noites muxían as vacas á procura do día. Non podo contaros máis. A min gústame porque aprendo vocabulario novo, é moi divertido e sérvenos para desenvolver imaginacións.